Televisión. Este cuento que os quiero contar empieza en un sitio que está junto al mar. Nunha casa en Holanda, un pequeno artista de barba ruba e pouca orella pensaba e pensaba en como na noite poder pintar unha estrela. Estoy pensando que podía dibujar la noite escarlata. Unha voz berrou: Vicente! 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 Pero Van Gogh, como lle faltaba unha orella, non oía moi ben. Entonces pola porta entrou a súa nai. Ti non. Dije, eu non oigo nada. E berrou: Vicente! Vicente! Que hago? E entrou a nai de Van Gogh na habitación. Que? Que quieres, mamá? Estás castigado sin salir. Por qué? ¿Por qué? Porque saliste muchas veces y te quedaste fuera. Pero sin querer, porque si no iba a pintar cuadros a todos los sitios. Y solo tienes un cuadro. Yo solo quiero dibujar a Anita Estelada. Sí, ya sé que solo quiere. Quiero dibujarlo fuera. No puedes. Ahora tienes que ir. Castigado. Castigado. Ahora tienes que ir. E Van Gogh quedouse todo amolado na habitación porque non podía ir pintar a noite estrelada. Pero de repente mirou para os lados e deuse conta que era unha habitación tan bonita que pensou: Puedo dibujar mi habitación. E así Van Gogh pintou a súa habitación e fíxose un cadro super famoso. Un aplauso a ver a nai de Van Gogh que aparezca aí, saludad a cámara. Yo, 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 soy el Bonjour, je m'appelle Henri Rousseau. Oui, son francés e vouvos contar unha pequena historia. Sei que ía unha velliña paseando pola sabana, ata que cansou. Ai, me vou a botar unha cestaciña. Que pelo tan rosa, non? O león cheiraba e cheiraba. Sería eso unha lambetada? Algodón ou será unha peluca? Por si acaso, dixo, voulle dar unha lambetada ca miña lingua. Ai, e non estaba nada doce, estaba salada. A señora despertou, veu o león e... Moitos se preguntan que facía Van Gogh na súa habitación. Solo.